Bueno, moi bon día, casi tarde. Quedou un pouco reducido o tempo do debate, moi reducido, máis ben, pero creo que temos media hora. E, de entrada, o que quería era agradecer o convite e facer o cumprimento aos meus e a miña compañeira de mesa, non? Para iniciar o asunto, fun tomando unhas notas ao longo da intervención. E aproveito para decir que eu son historiador, pero historiador do mundo rural e do mundo camponés. E de aí que a miña reflexión inicial, quero fazer unha reflexión, dúas consideracións e dúas preguntas iniciais, e logo xa dar a palabra. Preguntas que son abertas e que se poden formular e que, en todo caso, xa paso a palabra inmediatamente ao público, non? Bueno, a primeira conclusión, que é unha conclusión que teño non como historiador contemporáneo, sino como estudante de prehistoria no seu día, e que esta sesión me confirma, é que os ríos nunca se paran. Os ríos sempre unen. En toda Europa e en todo o mundo. Os ríos, o Amazonas non se para nada, o Miño tampouco se para nada. Outra cousa é que o Rin acabe separando, pero por outra razón. E esa é un pouco a reflexión que eu creo que tamén temos que facer para entender este patrimonio, non? Porque, efectivamente, hai un patrimonio que é común, que é partillado, hai un territorio continuo, que se nos enseñaba ao principio. Portugal non ten un territorio diferente ao resto da Península Ibérica en ningún caso. Hai un territorio comunicado, hai unha identidade mesmo transestatal moi ben definida, pero unha identidade das comunidades, non dos estados, non? E que chega ata hoxe. E nese sentido, unha das conclusións que eu iba tirando según iba escuitando, e, en fin, e sobre todo da banda portuguesa, pero tamén da banda galega, é que a diferencia efectivamente está no Estado, non? É nese ámbito, e desde os albores do Estado moderno, non desde non medieval, non dos reinos medievais, sino do Estado moderno, non? E sobre todo nos grupos sociais ligados ao Estado. Por que digo isto? Bueno, porque efectivamente mesmo o tratamento da Igrexa desamortizada en 1834 en Portugal, a partir de 1837 na España, ten ao longo de 150 anos, pouco máis xa, casi 200, un tratamento e unhas conclusións absolutamente diferentes no caso español e no caso portugués. No caso portugués, pois unha grande parte é propiedade do Estado, a francesa, e no caso español non. E iso, desde o punto de vista do patrimonio, e desde o punto de vista dos cidadáns, pois marca importantes diferencias. Porque nós temos un tratamento patrimonial semellante e idéntico, pero nun caso dunha propiedade privada, no caso da España, porque é unha propiedade privada, ou non matriculada, até hai pouco, por certo, que eso nos leva a outro tipo de asuntos, e noutro, unha propiedade que é pública, que é do Estado, ainda que teña usos particulares. En moitos casos, tal como se nos indicaba. Hai outra cuestión que me chama a atención e que me aparecía aí o Palacio da Breixoeira, non? E que me chama moito a atención tamén na diferencia entre un lado e o outro. E é que aí hai unha diferencia, efectivamente, que ten que ver con que da banda portuguesa, aínda vendo unha economía labrega moi potente, sin embargo, hai un modelo de estates ingleses tamén moi curioso, non? E aquí non pode habelo por unha razón moi simple, porque aquí tuvemos irmandiños e ali non. Aquí tuvemos unha revolta baixo medieval potentísima que eliminou os castelos. Curiosamente, no que plantexaba Iago Lestegás, había un momento que era 1949, non outro, sino ese, cando se declaraban patrimonio todos os castelos, que en Galicia eran restos e ruínas. Pero non antes, sino en 1949. A República non se ocurre facer cousa tal. Ni siquiera antes da República os liberais españoles se lles ocurre facer cousa tal. Pero sí despois do... Nese sentido hai un percurso, digamos, estatal, ideolóxico e de posicións políticas que é diferente nun lado e noutro e que dá lugar a diferentes consideracións do patrimonio tamén, desde o meu punto de vista. Isto é unha observación que formulo como pregunta ou como cuestión que, como vai seguir o coloquio, en todo caso queda aquí formulada. E, de feito, estas diferencias históricas entre os dous estados, que non é entre as persoas, por certo, lévame a unha cuestión, a un terceiro exemplo que ten que ver xustamente coa experiencia de Vilar Formoso, que me parece moi interesante, que xa coñecía, frente ao que deste lado temos en Ribadavia coas irmáns Touza, que é a experiencia dunhas mulleres que foron declaradas, en fin, tamén lles puñeron unha árbore, como se chama o diplomata este?
en Tel Aviv ou en Xerusalén, e foron recoñecidas como, bueno, non sei como é o nome que lle dan, salvadoras, protectoras do povo xudeu, pero non hai ningunha achega pública nese sentido na Galiza nin na España. Non? Hai no respecto dos embaixadores en Budapest, pero non respecto... E aproveito para contar unha anécdota que ven a conto, porque recordou a representante de Cabo Verde, nunha entrevista que eu tive co presidente de Cabo Verde como vicerreitor há anos, el contábame precisamente que no ano 61, cando empezan as sublevacións anticoloniais, os estudantes saen de Lisboa, e ele estaba estudiando en Lisboa, por unhas vías de saída, non só de entrada, sino de saída, que pasan xustamente polo Miño, que pasan por Ribadavia e que a través de aí chegan a Francia, pois a partir de vellos enlaces que veñen da Segunda Guerra Mundial, dos pilotos, dos xudeus e desas illas que foron mantidas, se manteñense no 61 e síguense mantendo ata moito máis tarde, non? Por mor da dictadura española. Entón, claro, esa diferencia entre Vilar Formoso e Astouza de Ribadavia, ou como nos entendemos o asunto, ten que ver xustamente tamén coa diferente posesao que hai. Para empezar, no Estado español xa non había xudeus, polo tanto non había convivio con eles, nin ningún tipo de relación. Bueno, e entre as consideracións que quería facer, esa, digamos, sería unha das primeiras preguntas, se non habería que distinguir para entender as diferencias de tratamento patrimonial, tamén as diferencias históricas do percurso do tempo respecto da evolución das dúas sociedades por arriba e por abaixo, que por abaixo son máis similares, por arriba son máis diferentes, digamos. ¿No? E logo, dúas propostas casi que quería que me viñan tamén á mente. E unha é que non foi mencionado e chama a atención, ainda que seguramente o fará sin dúbida, o fará Felipe Criado mañá, creo que fala, ¿no? Que hai unha tradición, bueno, algo foi mencionado, ¿no? Hai unha tradición potentísima que ven de Serpa Pinto e que ven de Ferreira de Almeida de estudar e que ven da realidade do estudo da cultura castrexa, da civilización castrexa como un todo onde a fronteira non existe. Tampouco existe con Roma, mas é utilizado de outra forma e os mapas de calzadas fican parados na fronteira, curiosamente. Tanto do lado español, desde logo, non? Do lado portugués, non sei. Bueno, pero, en cambio, recuperemos as tradicións intelectuais potentes que sí que houve de final do século XIX e até hai moi pouco tempo neste sentido, non? E logo, outra cousa que eu creo que, en fin, sempre nestes casos quero decir, e é que eu creo que é importante que tomemos conciencia de que temos unha fronteira única, ou mellor dito, unha non fronteira única e modélica no contexto europeo. Non hai outra como esta. É dicir, non hai ninguna fronteira que desapareza de pronto e, efectivamente, quede desaparecida porque as persoas ocúpana, porque a viñan ocupando xa. Non ocupan os estados, pero ocupan as persoas. Bueno, hai un dato económico moi significativo e é que todas as exportacións galegas e o crecemento das exportacións galegas vincúlase á exportación a Portugal. ¿No? E iso sitúa todo o empresariado galego e a industria galega e o comercio galego nunha posición inmillorable desde a fin da fronteira, cosa que non ocorre en ningún outro sitio. E isto vai moito máis alá, ademais, o convivio das persoas, das formas de vida, do patrimonio, etc. Das linguas, por suposto. ¿No? Pero xa ni mencionaba as linguas porque isto vai moito máis alá das linguas, creo. A lingua é o vehículo de comunicación. E logo a última pregunta, que a deixo tamén encima da mesa, e logo xa dou paso ao público, é se, escuitando o que se decía aquí, a min venme á cabeza unha pregunta, ¿no? Sobre todo para, casi sobre todo para Iago, ¿no? Que non compriría distinguir e elaborar novas categorías de patrimonio de verdade que non veñan acumuladas desde o século XIX, que é o único que vimos facendo. Porque, claro, a mí aquí me falta o patrimonio popular. Que é iso? O patrimonio cultural? O patrimonio folclórico? Non é folclórico, é un concepto de principio do século XX. Non é o etnográfico, que tamén é dos anos 20 e 30. É o popular. Cando digo popular, digo labrego, digo, o patrimonio miñoto é idéntico nun lado e no outro. A forma de traballar as terras, a forma de manexar o millo e a pataca desde que chegan da América, por exemplo. O patrimonio dos cultivos, que é algo moi importante tamén para o futuro. O patrimonio canteiro, non o patrimonio construído, senón o patrimonio dos canteiros e dos que fan cantería, ainda que non sean canteiros. E logo, por outra parte, hai un patrimonio que é señorial, que é eclesiástico ou que é
aristocrático e noble, non? E logo hai un patrimonio prehistórico, que é prehistórico. É dicir, que ten unha historicidade que non pode ter outra, non? E logo, incluso, ocurríaseme que hai unha especie de patrimonio da humanidade contra o xenocidio, que é o que, para min, o que vostedes fan, non? Efectivamente. E que é algo que cada vez aparece máis no mundo, que cada vez é máis importante. Nós que traballamos sobre estes temas, en fin, hai incluso a categoría da industria turística vinculada a isto. Hai problemas, solo dou un dato, hai máis visitantes españois en Auschwitz nos últimos 10 anos que israelitas, non? E eu creo que é bastante significativo. E aí, efectivamente, hai un patrimonio que habría que construir. E acabo, o patrimonio da ruína, que no sur de Europa non existe, pero no mundo anglosaxón sí, ou nos cadros de Friedrich, non? Hai un patrimonio da ruína, pero non para reconstruir, sino para manter, porque é unha marca e un síntoma e un símbolo do tempo, non? Bueno, isto era o que quería formular un pouco rápido, porque o tempo non dá para máis. E como non son preguntas de responder inmediatamente, hai ali unha palabra de fidelidade ao Consello. Teño dúas cuestións, unha para a señora Margarida Magalláis e outra para Iago Lestegas. A señora Margarida Magalláis, quería dicir que eu, en fin, sento-me moi satisfeito de que se incluíra nestas xornadas pois un tema, en fin, da historia recente, como é o caso de Portugal, respecto dos xudeus, non? Da acollida. Pero asáltame, non sei se non o captei na súa intervención, certa dúbida, non? Que é moi concreta. Vamos a ver, nun contexto histórico como de Portugal daqueles anos, cunha dictadura como era de Oliveira Salazar, paralela, digamos, no tempo a española de Franco, resulta bastante, en fin, curioso, por decirlo de alguna maneira, que houbera esa acollida precisamente o xudeo, non? Polo posicionamento, digamos, político que tiña, pois, Oliveira Salazar e Franco. Vamos a ver, cando se achegaban eses grupos de xudeos a Portugal, o acollemento que se lles daba, é unha pregunta que fago, en fin, con toda a ingenuidade do mundo, como humilde estudioso de historia, non? Eses acollementos, quen os determinaba? O goberno central portugués decía que tiña que ir tal contingente, supoñamos, a Caldas da Raíña, outro que sei a Coimbra, etcétera, eses sitios que vostede dixo. E como se acollían? É dicir, era a iniciativa particular a que os acollía de alguma maneira, había, digamos, edificios, máis ou menos para ese tipo de acollidas, porque claro, isto para mí é un punto fundamental. Antes se fixe unha alusión ao embaixador en Budapest. Penso que non é un tema reducible ao, digamos, a anécdota, o papel que tuvo Juan de Briz, embaixador español en Budapest, para darlle acollida, en fin, axuda a moitos xudeos en España. Bueno, a Iago Lestegas, dúas cuestións moi puntuais. Quero che dicir que estou basicamente de acordo con todo o que dixeche respecto, digamos, da situación patrimonial en Galicia, non? Claro, vamos a ver, cando falaches do problema do despoboamento que se produce en núcleos rurais moi limitados, etc., a min asáltame a dúbida que te traslado se hai un proceso de culturización, digamos, polos entes locais respecto da mocidade para que esa cultura máis ou menos se manteña, etc., etc. Teño certas dúbidas sobre isto. E despois sobre o tema da xeolocalización. A material e a inmaterial. A material, teóricamente, é máis fácil. A inmaterial, pois, precisamente por ser un tanto intangible, de alguma maneira, pois é máis difícil, non? Claro, a min asáltame tamén sempre, como sempre me debato na dúbida, casi sempre, é o papel da administración. Ficeches unha crítica, creo, insisto, bastante acertada sobre a virtualidade que ten neste momento, digamos, en moitos aspectos a legislación galega, non? Quedan moitas cousas en blanco. Ti crees que, digamos, os equipos técnicos que poida ter a administración para este tipo de aproximacións, etcétera, etcétera, están suficientemente dotados? E, por outra parte, a capacidade municipal, nalgúns casos, non estará excesivamente politizada? Porque a mí, claro, a min asáltame, como sempre, pois, tamén, exemplos, digamos, máis ou menos próximos.
E teño moi claro con o que pasou en Pontevedra, por exemplo, que a miña cidade, con unha cousa, supoño que algún de vos a coñece, que foi o derrubamento dunha pequena muralla que había detrás da iglesia de Santa María, non? Ali fixose unha remodelación, desde o meu punto de vista, moi criticable. Este tipo de cousa quedou bastante impune, a pesar de que houve certo litixio, etcétera, pero digamos que por aproximacións de tipo político eso se solventou. Entón, a donde quero chegar é a dúbida que teño respecto, digamos, da idoneidade da administración actual ou vindeira, pero establecida nun estamento xurídico moi limitado que ten que ser ampliado e modificado sobre este tipo de cousas. Nada máis, gracias. Que se hai algunha palabra máis, dámola agora. Sí. Porque así agrupamos unha cousa e outra, non nos vai dar tempo moito máis. Sí, eu simplemente quería facerlle a Margarida. Hai moitas cuestións, pero creo que se podemos prolongar un pouco o da tarde, o debate da tarde, igual podemos colocar algunha delas ali. A iniciativa do memorial é unha iniciativa local, é unha iniciativa cidadá, da administración, de vos como investigadoras. De onde surde a idea de facer o memorial? Unha máis ali e xa pechamos. Quiero hacer una pregunta a Iago Lastegas en relación con los peligros para el patrimonio, en concreto estos patrimonios cerca del río. ¿En qué medida los estudiosos del patrimonio están hoy contemplando los peligros del cambio climático? Bueno, pois empezamos as respostas pola banda portuguesa. Rapidamente. É uma iniciativa da Câmara Municipal de Almeida, que é o município onde está Vilar Formoso. Houve uma candidatura a fundos internacionais, neste caso é a Grant, que é aquele mecanismo financeiro com dinheiros, sobretudo norueguês, associado também à rede das judiarias, mas é uma iniciativa municipal que está precisamente com a preocupação da desertificação da sua região e com uma tentativa, de alguma forma, de ir com certos projetos reverter essa situação. Em relação à outra pergunta, Portugal é de facto uma ditadura muito semelhante à ditadura espanhola, tem uma política, antes mesmo da guerra começar, de evitar a entrada de refugiados. Portanto, como em todos os países europeus, não há qualquer dúvida, da Inglaterra à Suíça, ao Luxemburgo, todos vão ter um conjunto de leis que tentam impedir a entrada de refugiados, uma situação que nós hoje assistimos da mesma maneira, com a diferença, por um lado agora é mais conhecido e as pessoas preocupam-se mais, mas há menos possibilidade de ultrapassar as regras que em 1940 era mais fácil ultrapassar essas regras. Agora é muito mais complicado. O que acontece é que quando as pessoas chegam à fronteira, e isto é muito específico com o caso de Sousa Mendes, elas vêm com vistos legais. E, obviamente, Portugal é obrigada a deixá-los entrar, quer queira, quer não, porque a Espanha já não os vai receber de volta para trás. De qualquer forma, mesmo depois destes vistos de Sousa Mendes serem ilegalizados e da fronteira espanhola em Irún ter fechado temporariamente durante um dia para não entrar mais gente, mesmo assim, quando chegam através de rotas clandestinas, normalmente trazidas por contrabandistas, todos os que entram raramente são postos na fronteira. É uma ambivalência da própria ditadura. Acabam por se não querer, aceitam as pessoas, até porque há muitas organizações internacionais no terreno que, de alguma forma, subsidiam, pagam a estada dessas pessoas e por isso também o próprio regime vai deixar que elas fiquem, porque sabe que há entidades internacionais que vão pagar a subsistência destas pessoas e que vão ajudar a levá-las daqui de Portugal para outros lados. Em relação aos sítios para onde elas vão parar, tem a ver, é o Governo Central, juntamente com a polícia,
política, que no fundo Lisboa está cheia, não tem capacidade, então vão escolher zonas termais ou de praia, zonas balneares, que têm hotéis, pensões ou casas particulares que alugam quartos ou o que seja, e as pessoas vão ser colocadas nesses sítios. A maior parte, se tem dinheiro, paga a sua própria estadia, se não tem, há organizações judaicas internacionais que vão pagar essa estadia. Elas têm uma vida completamente livre dentro dessas localidades. Não estão, podem alugar a sua casa ou podem estar num quarto de uma pensão ou no melhor hotel, consoante o seu dinheiro. E depois podem estar perfeitamente à vontade dentro do limite da vila ou da cidade. Para sair, têm que pedir autorização à Polícia Internacional para se deslocar a Lisboa ou a Porto por causa dos vistos. Respondi à sua pergunta? Había outra... Non había unha pregunta? Acho que não, acho que respondi às duas. Este funciona. Fai falta o micrófono? Fai. Fai falta. Ui, non se vou romper. Vale. A ver, recollendo un pouco todo, o que fixache ti referencia a Lorenzo de que, claro, de como vimos, digamos, arrastrando dende finais do século XIX unha noción determinada de patrimonio que fai que unha enorme parte dos bens de maior protección hoxe sexan uns bens, digamos, de arquitectura culta, que eran o que até pouco tempo se consideraba como único merecedor de máxima protección, fose tipo religioso e tipo civil, pero a arquitectura culta, digamos, arquitectura con arquitectos, sí que fai que a arquitectura popular teña un nivel de protección moi baixa, non? Que a arquitectura popular sexan construccións principais, construccións adxectivas, bueno, pues, teña quitando os muiños de Folón e Picón no Rosal, as aldeas de Seceda e Froxán, no Courel, o lugar de Chelo, a Serra dos Ancares, creo que non hai máis bens de interese, bueno, algún parque, algún xardín, pero, bueno, en xeral, a presenza da arquitectura popular é mínima. Non digamos do patrimonio industrial, o patrimonio industrial tamén é enormemente esquecido, non? Supoño que, bueno, porque se relaciona, pues, eso, o mundo do traballo, igual cos oficios, tamén contan prácticamente con tal desprotección, quitando a construcción en seco, que é moi recente, ademais. Probablemente habería que ir a outro tipo de protección, non? Unha protección individualizada para certo tipo de monumentos máis senlleiros que xa están catalogados, e igual, pues, outro tipo de protección máis xenérica para conxuntos ou para arquitectura popular, arquitecturas en arquitectos, non? Un pouco similar ao que acontece cos hórreos, pero que sexa efectiva e que se cumpla, evidentemente. Sobre as preguntas que me facías, sobre o tema de se os concellos están tendo estrategias de fixación, digamos, da miña xeración. Bueno, creo que en xeral hai poucas políticas para a miña xeración neste ámbito en calquera outro, non somos relevantes en moitas cuestións, en moitos ámbitos, e iso notase. Ferramentas de fixación cultural non hai, e de feito, esta é a miña opinión, pero, bueno, unha opinión compartida con amigos meus que están traballando con iniciativas no rural, concretamente no rural de Lugo, que, bueno, son de Lugo, é que o problema do rural é máis unha derrota cultural que unha derrota económica. É dicir, é máis baseada en que as persoas prefiren outro estilo de vida, outro tipo de vida, prefiren apostar por outros lugares, incluso tendo posiblemente máis oportunidades económicas agora mesmo no rural das que podamos ter a miña xeración, por exemplo, nas cidades. Na Galicia urbana, a miña xeración temos poucas oportunidades, é posible, esta é a miña opinión, é posible que no rural tivésemos máis, non? Pero creo que é unha cuestión cultural e aí sí que serían necesarias afrontar esta cuestión non só dende o económico, que tamén, non só dende os servizos públicos, que tamén, sino dende unha dignificación da vida no rural, non? É dicir, pódese vivir aquí, pódese vivir ben, hai futuro. Para eso, evidentemente, ten que haber servizos públicos que garantan que haxa futuro. Sobre a capacidade dos equipos técnicos, claro, eu aí non me vou meter, porque meterme nun xardín, o sea que non opino, non coñezo e non opino. Sobre a capacidade municipal, a capacidade dos concellos, aí, sí, tamén teño a miña valoración. Eu creo que 313 concellos non é unha administración eficiente, hoxe, con
2.700.000 habitantes, 313 concellos, moitos dos cales teñen moi pouca poboación, moi poucos recursos, non? Por outra banda, temos as deputacións, que son unha institución que ven herdada dun ámbito pre-autonómico que probablemente non teña moito sentido que Galiza estea dividida en 4 deputacións, e probablemente o que verías... Probablemente o que vería que sería que unificar concellos, crear concellos moito máis grandes, que igual en moitos casos terían que ser equivalentes á comarca actual, que recibisen as competencias de deputacións que, en miña opinión, pues, deberían desaparecer e deixar paso a estes concellos máis grandes con recursos, con capacidade, digamos, que desaparezan as deputacións, pero non desaparezan no aire, sino que se dilúan en concellos máis grandes con máis capacidade. Iso creo que faría que, entre outras cousas, o patrimonio estivese mellor xestionado, non? Concellos máis próximos que o goberno autonómico, non digamos que o goberno do Estado, o territorio, pero con recursos. Actualmente os concellos non teñen recursos, moitos deles non teñen nin arquitecto municipal, por exemplo, non? Sobre o cambio climático, eu creo que non. O sea, non é un tema que se estea a abordar coa importancia coa que debera abordarse. Hai pouco, por exemplo, creo que ontes ou antontes, saía esta noticia de que un xacemento arqueolóxico no Barbanza está a ser afectado precisamente polo cambio do nivel do mar está sendo asolagado, non? Sí que é certo, isto sí que entendo que hai xente traballando e merecería máis atención, como o aumento do número dos incendios ligado ao despoboamento, pero ligado tamén ao cambio climático, que ademais indica que vai ser especialmente grave no norte de Portugal, en Galiza, como o cambio climático está a aumentar o número de incendios que, a súa vez, están a poñer en risco moitos xacementos arqueolóxicos, moitos petróglifos, por exemplo, e incluso mamuas, algúns das cales probablemente non temos coñecimento, pero que existen, non? O sea que eu creo que non se está a abordar ese tema coa importancia que ten. O que pasa que, bueno, evidentemente, non podo coñecer todas as iniciativas que haxa e probablemente hai xente facendo traballos con moito rigor sobre o tema. Non se pode dicir máis. Quedannos 2 minutos, unha palabra da organizadora e supoño que os outros compañeros de mesa querrán decir algo tamén. Sobre esta pregunta que facía Fernando Bouza sobre o estudo do cambio climático en relación ao litoral, en relación co que acabas de decir, a noticia exactamente sobre Idoiro Areoso, sobre ese sitio en concreto tivemos aquí 2 encontros e sí que hai un proxecto, hai varios proxectos levándose a cabo que están estudando non exactamente como cambio o litoral, sino unha afección deste tipo de cambios non só climáticos, sino do litoral, o patrimonio fundamentalmente arqueolóxico, que é un proxecto internacional de Elías López Romero, que estuda parte da costa galega, portuguesa, francesa e creo que incluso en Inglaterra. Hai varios equipos na OSC, está Ramón Blanco, creo que hai alguén máis, non sei se Nue Costa, que tamén están estudando este tipo de afeccións, non? Sí que sería necesario facer máis cousas. Eu quería simplemente colocar unha cuestión que igual non nos dá tempo ahora de contestar, pero podemos facelo pola tarde, que era un pouco a idea da vosa intervención dual. No caso dun elemento patrimonial que se atope a ambos lados da fronteira, estou pensando, por exemplo, nunha ponte ou incluso unha mámoa que este afectada polo territorio de fronteira e que a súa xestión patrimonial dependa das dúas administracións, como facedes? Que pasa? Couto misto. Bom, em alguns casos é necessário haver um acordo, que pode eventualmente envolver até o Ministério dos Negócios Estrangeiros, não é? Eu lembro-me, por exemplo, que aqui em Castro Laboreiro, na necrópole megalítica de Castro Laboreiro, uma das maiores mamoas fica exatamente, é um marco de fronteira, não é? Bom, mas há formas de colaboração e esse é um dos casos em que houve colaboração e eu creio que já houve uma intervenção nesse monumento, portanto é uma questão de bom senso e de colaboração entre as entidades, também não parece ser algo muito complicado. Evidentemente, quando se trata de edifícios de outro tipo, eventualmente a colaboração de intervenção, de conservação, nomeadamente nas pontes, tem que ser algo mais formal, eventualmente, pode ter que acontecer. Eu gostaria de dizer algumas das coisas sobre o que foi dito anteriormente, esta questão
da formação de Portugal e da questão da identidade, acho que é algo interessante. Eu julgo que Portugal é, de certa maneira, um país improvável, não é? Porque, vamos lá ver, normalmente hoje associamos a nação e o Estado. Portugal costuma estar um exemplo de um Estado-nação, mas é uma nação que se constrói, quer dizer, quando Portugal se inicia, de certa maneira, é um rompimento com a nação que existia, que era a Galícia, de certa maneira, que era a unidade cultural existente. E depois, digamos assim, se virmos, enfim, o que se passava anteriormente, enfim, a Tarraconenses ia até ao Rio Douro. O Rio Douro era um limite, sempre foi um limite na antiguidade muito importante, não é? A Lusitânia estava para baixo e é ultrapassando esses limites que o Estado português se vai constituir, enfim, eventualmente, inicialmente, por vontade política, essencialmente, não é? Desta nobreza, digamos assim, galaico-portuguesa, que estava mais distante, provavelmente, do Estado Central laico-leonês, enfim, portanto, tinha mais interesse na expansão para sul do que em disputar o poder no Estado Central, mas o que é interessante é que, enfim, esse primeiro momento é mais ou menos normal, enfim, existem muitos Estados deste tipo, ou muitos países deste tipo que se formam na Europa nesta altura, um espírito feudal, etc. O que é interessante é ele depois ter-se mantido, não é? Ter-se mantido não só depois do século XIV, mas depois da União Ibérica também ele se ter mantido, ou seja, realmente ter-se construído uma nação diferente, porque Portugal tem, inclusivamente, digamos, em termos das suas idiosincrasias regionais, tem diferenças significativas entre o Norte e o Sul, os seus aspectos físicos e paisagísticos até também são muito diferentes. É um país que, em termos de turismo, hoje é interessante, porque é um país que em poucas centenas de quilómetros tem uma grande diversidade todos os pontos de vista, geográfico, enfim, urbanístico também, enfim. E portanto, de certa maneira, é um país que se constrói nisso. Mas isso também, o que é interessante perceber agora, e o que disse foi interessante, no sentido em que, apesar desses 800 anos de construção do país e de Portugal nunca não haver internamente nenhuma contestação de qualquer tipo, em termos até de regionais, mas que depois as várias regiões continuam a ter uma afinidade bastante significativa com as regiões fronteiriças de Espanha, não é? Enfim, apesar de toda a rivalidade que ao longo dos séculos existiram, enfim, não é? Mas é verdade que realmente esse diálogo é muito fácil em todas as regiões, não é? Quer dizer, o diálogo interfronteiriço, não só aqui, claro, não dá uma demografia mais forte, mas em Trás-os-Montes ou no resto do país. Isso é realmente uma característica interessante disto, acho que eu queria só sublinhar. E só para dizer também muito rapidamente em relação à questão do património rural, só para terminar, é realmente o património rural e o património etnográfico, enfim, com características diferentes, eventualmente, é algo que é difícil de preservar e é algo para o qual nós temos tido pouca atenção. E quando estamos a falar então de património imaterial, de usos, de costumes, de técnicas, não é? Isso então, em alguns casos estamos a falar de coisas que eventualmente, se não se perderam, estão muito próximo de se perderem, não é? Porque eventualmente todas as formas de produção tradicionais estão abandonadas, até, digamos assim, o património biológico, digamos assim, das espécies que utilizamos, não é? E sabemos também que há preocupações e que há movimento no sentido da sua preservação, mas enfim, há pouca, enfim, evidentemente, formalmente, institucionalmente, há pouca atenção. Se não perdamos o Alvarinho, tudo Sim, bem. sim. No, en todo caso, eu referíame justamente a ese patrimonio. Na Suiza, ese patrimonio é a paisaxe, non é o construído, non son os valados. No, pero aquí a paisaxe tampouco se está a conservar, precisamente. Sí, o sea, aquí... no temos do discurso. Centrémonos no arquitectónico ou centrémonos no inmaterial ou centrémonos no paisaxístico, está claro que hai un problema de conservación. Pero, bueno, estamos mal de tempo, así que non engadiría nada... Claro, é que... Sí, deixamos de rematar. Do património rural. É um tema que tem vindo progressivamente a merecer a atenção. Neste momento, em Portugal, eu tenho bem conhecimento disso, os municípios avançam com mais inteligência em relação para esse tema. Foi recentemente classificada a paisagem agrícola mundial na zona de, digamos, de Barroso, que é o concelho de Montalegre e de Boticas. Conheço, sim. Porque aí as populações, e este é um aspecto importante do património, ou tem as populações na base ou então não serve para nada. As populações vivem bem com essa paisagem e com a exploração tradicional da paisagem. E para termos populações a conservar a paisagem, temos que lhes pagar. Porque se não pagarmos às populações, não preservamos património nenhum. Muito obrigado, porque esa era a cuestión que eu quería plantear precisamente pensando máis en Montalegre e que é un asunto que na Galiza
nin se recibe, nin se percebe, porque sempre falamos noutros términos, non? Moito obrigado, eu creo que ficamos aquí, traballamos moito, xa podemos xantar. Xa podemos xantar en galego.